E a Axencia Tributaria desartellou unha trama que defraudou 300 millóns de euros no IBE dos hidrocarburos. Tiña implantación nacional e precisamente un deses 18 rexistros practicados foi aquí, nunha asesoría de Vigo. Hai 5 detidos. É a segunda maior trama nunca desmantelada en España adicada presuntamente a defraudar o IBE dos hidrocarburos, apoiándose en 3 operadoras de venda de combustible ao por maior e grazas a unha rede de 38 sociedades ficticias, a trama cobráballe o imposto aos seus clientes pero logo non o declaraba ante Facenda. Esa mesma rede societaria permitíalles trasladar os cartos ao estranxeiro para evitar a súa detección. A Axencia Tributaria estima que este sistema lles permitiu defraudar 300 millóns de euros só en 2024. Na operación, os axentes practicaron 18 rexistros en 7 provincias españolas, incluída unha asesoría en Vigo. Incautáronse de máis de 40 inmobles, 82 vehículos, 2 embarcacións, centos de contas bancarias, criptoactivos, obras de arte, artigos de luxo e 180 kilos de ouro, prata e outros metais preciosos. Hai 5 detidos, entre eles o presunto líder da trama.